Moi bo día a todos e a todas vós. Hoxe, sábado 14 de abril, o tempo acompáñanos para recordar e recuperar a Manuel Xacobe Fernández Mariño. Manuel Xacobe Fernández Mariño, nado en Ribeira en 1784 e finado en Santiago de Compostela en 1861, foi un destacado intelectual galego que chegou a ser o primeiro director médico balneario de Galicia. Logo de gañar a oposición pública correspondente, ocupou o citado cargo nas vilas termais de Caldas de Reis e Caldas de Cuntis durante 29 anos, comprendidos entre 1817 e 1846. Neles non só desempeñou as funcións que lle son propias no desenvolvemento termal, senón que investiga sobre as nosas augas e promove un razoado uso das mesmas. Logo da guerra contra as tropas napoleónicas no ano 1809, que invadiron o Reino de Galicia e arrasaron a vila de Cuntis en varias ocasións, Fernández Mariño entrega o seu empeño en impulsar a recuperación económica da xurisdicción e a vila do Baño, así como tamén de Caldas de Reis. Consecuencia disto é a súa aposta por desenvolver un cúmulo de accións e reformas nos establecimentos balnearios, entre eles no Hospital e Casa de Baños da Virxe, entre outros. Durante unhas obras para aumentar a captación de auga termal, descubriu diversos bens arqueolóxicos que ordena protexer. Un baño romano, localizado na Rúa Real, actualmente Rúa do Balneario. Unha estatua de bronce, que traslada á Universidade de Santiago de Compostela para ser custodiada, e unha inscripción. Destes importantes restos fai continua publicidade. Venden as aulas da Universidade de Santiago de Compostela, onde deposita o sinalado bronce, ven por medio de correspondencia epistolar, dirixíndose a Raíña Isabel II, a Real Xunta Xeral Gobernativa de Medicina e Cirurxía e outras institucións. Así é todo, nas súas memorias médicas, xunto con outras publicacións, deixa testemunho das antigüidades romanas de Cuntis que el considera, claro está, como un verdadeiro aliciente co que atraer visitantes e bañistas. Ante a importancia do descubrimento, ordena construir a actual fonte da Burga da Rúa Real, actual Rúa do Balneario, de xeito que os restos arqueolóxicos ali atopados se conservasen para a posterioridade. Ademais, dentro da súa produción bibliográfica, publica varios ensaios sobre as súas investigacións realizadas nos concellos de Cuntis e Caldas de Reis, entre os que podemos sinalar os seguintes. En 1828, anuncio sobre as investigaciones físico-químico-médicas de las aguas minerales de Caldas de Reyes y Caldas de Cuntis. En 1832, observaciones sobre las aguas minerales de Caldas de Reyes y Caldas de Cuntis. En 1842, establecimientos de aguas y baños minerales de Caldas de Reyes y Cuntis en la provincia de Pontevedra. Ante tales evidencias, consideramos necesario dar merecido recoñecemento á figura de Manuel Xacobe Fernández Mariño. A organización deste acto débese á aprobación en pleno dun documento promovido pola Plataforma Veciñal para a Recuperación do Patrimonio Termal, entidade que colabora na organización deste acto. E xa sen máis, paso a presentar a primeira das intervencións a cargo de Cristina Eiras Leal. Esta persoa é a presidenta da Plataforma Veciñal para a Recuperación do Patrimonio Termal. Moi activa no eido sociocultural, é un furacán de sofrisos e de simpatía, iso sí, sen renunciar ao compromiso pola defensa do patrimonio arqueolóxico e histórico desta vila, así como do medio ambiente e da súa tenacidade para conservar os dereitos de toda a xente.